Ben, no telexornal terán máis datos sobre esta investigación e seguimos. A Garda Civil identificou os autores dos atracos nunha xoiería de Melide e nunha sucursal bancaria de Curtis en Xaneiro. Un dos detidos xa está no cárcere, o outro faleceu. Hai 4 meses nesta xollería de Melide un home entrou e pediu ver unhas pulseiras de ouro. Aproveitou que só estaba a boa do dono do local, bateulle coa culata da pistola na cabeza e levou xoias por valor de 120.000 euros. Ele entrou e pediu unha pulsera e automáticamente colleu, enseñouse un muestrario e foi cando ele asaltou co pistola. A policía acudiu no momento, pero o atracador fuxira co botín. Viñeron inmediatamente Policía Judicial, Guardia Civil, nese sentido non teño nada que decir deles, que, bueno, estuveron sempre moi ao tanto do tema e encima da investigación. O medo a un segundo atraco levou o dono da xollería a extremar as precaucións para que o suceso non se repita. Puxemos un sistema de cámaras e, bueno, pois, seguridade moito non tens que facer. Ante unha persona que chega unha pistola non tens maneira de defenderte, pero, bueno, estamos máis xente sempre na tienda e procuramos estar sempre dous. As forzas de seguridade conseguiron recuperar parte do botín que estaba a venda en Asturias. A localización das xoias permitiu dar cos atracadores. Un deles foi detido na fronteira con Francia e tamén lle imputan o atraco a esta entidade bancaria de Curtis en Xaneiro. O seu suposto cómplice faleceu.